que acha sobre este congresso e de meteorologia e alterações climáticas? Pois ben, acabo de chegar, é a primeira vez que veño, pero realmente estou gratamente sorprendida por todo o traballo que hai detrás, por como o colexio se está implicando, polo importante labor que é con vos, cos rapaces, para que comecedes a ter como punto importante na vosa vida a meteoroloxía e o cambio climático. O plantel de ponentes pareceme moi interesante, espero poder aprender moito tamén eu aquí. Qual foi o comentário que máis gostou até agora? Pois pareceume todo moi importante, o traballo nas lagoas, moi interesante ter ese concepto de biodiversidade tan preto e tan presente, e da última ponencia sobre bora ambiental, non? Pareceume moi interesante como pequenas cousas poden facer un cambio tan importante. Por exemplo, esa medición do pon suspensión tóxico logo na saída das escolas naqueles momentos punta en que é verdade que pasa non só en Portugal, en toda Europa, cando os pais levan os meniños ao cole, e como eses altos niveis de contaminación no aire podense comparar cos dunha vía principal nunha gran capital, e como unha conversa cun alcalde pode dar fe de que isto sucede e pódese arranxar con pouco presuposto. Pareceume unha idea brillante, a través dunha idea simple de facer e de chegar a unha conclusión, e de feito vou no contar a partir de agora. No fim, podia fazer um comentário sobre este congresso e a sua organização? Sí, claro, acaba de comezar, logo sería mellor facer ese comentario ao final, pero en todo caso as expectativas son todas a hora de poder aprender ao longo destes 2 días, e xa, desde xa decidida a volver o ano que ven, se non é todo o meu equipo, porque a xente quedou con ganas de vir, o resto do equipo, e non podía, pero o ano que ven, se non é como ponente ou para poder aportar e participar, senón como alentar esta participación nas conferencias, seguro que volvo.